O Júber Murcia, no terceiro partido do playoff, xogado na súa cancha, sentenciou a eliminatoria e conseguiu o ascenso á Liga ACB. Despois do acontecido durante a semana, coa sanción do Comité de Competición a Paco Solsona, Obradoiro saltou a cancha murciana na pescuda dunha victoria que lle permitira forzar un cuarto encontro. Desde o primeiro minuto viuse que a tarefa ia ser casi imposible. Os murcianos, logo de 4 temporadas, sabían que onte era a gran oportunidade de sair do pozo da primeira división e non a desaproveitaron. Nos primeiros minutos abriron brecha no marcador cun parcial de 14-2. A súa forte defensa e a facilidade anotadora dos seus aleiros, en especial de Davalillo, eran os pilares do xogo do equipo de Felipe Coello. Durante toda esta primeira parte, o dominio dos murcianos foi total, a pesar de que o norteamericano Phillips se tiña que ir pronto ao banco con 3 faltas persoais. O equipo santiagués non estaba atinado en ataque. O esforzo en defensa non era suficiente para contrarrestar a un Júber lanzado. As diferencias movíanse entre os 12 e 15 puntos, un Obradoiro incapaz de achegarse no marcador. Nos últimos minutos desta parte, os santiagueses realizaron un mellor xogo e deixaron a diferencia en 11 puntos, ao remate dos primeiros 20 minutos, 45 a 34. Na continuación, os xogadores de Pirulo saltaron a cancha dispostos a remontar esos 11 puntos. A base dunha gran defensa e dos acertos de Víctor Ángel en ataque, conseguiron colocarse, cando ían 5 minutos, a 5 puntos do Júber, 52-47. A reacción non foi posible. Novamente o Júber colleu o ritmo do encontro, acadando un parcial de 13-2, co que se disparaba no marcador e sentenciaba o partido a falta de 10 minutos cunha vantaxe de 16 puntos. Obradoiro seguiu no intentando sen resultado. En ataque, tan só anotaba Víctor Ángel, mentres que no Júber todos os xogadores en cancha conseguían puntos. Os últimos minutos foron de trámite ante a ledicia dos aficionados murcianos. Ao final, 89-80 para o Júber, que tivo en Davalillo o máximo anotador con 22 puntos, seguido de Abarque e Nicolau con 19 e 17 respectivamente. No Obradoiro, Ángel foi xos 39 insuficientes esta vez para gañar.